A Radio Galega presenta Mar de Ardora. Xusto López Carril. Só hai tres tipos de homes: os que viven, os que morren e os que navegan. Bos días, señoras e señores. Bos días, amigas e amigos. Benvidos a bordo. Estamos no Centro Náutico do Freixo. O vento é apenas perceptible despois de tanta chuvia, despois de tanto vendaval. 5 km por hora marca agora mesmo o Windfinder. Ventos mainos de dirección sur-suroeste. A temperatura exterior 17 graus. Sexan benvidos cando quedan 5 horas para o inicio da quinta mostra de cinema documental Mares da Fin do Mundo, quinta mostra internacional que organiza o Concello de Outes. Dende hoxe ata o próximo martes serán, polo tanto, 5 días onde o cinema e o mar mandarán e presidirán todo este evento. A película inaugural será Luso, a historia dun pescador maltés, despois, precisamente, do acto inaugural. É a terceira vez que estamos aquí de visita. Parécenos extraordinario, insólito, que teña continuidade un festival nunha pequena localidade, porque Outes ten mar. Cando o mar, xa sabemos, as saídas ao mar ten unha potencia fundamental, tamén xeoestratégica. A invasión rusa de Ucrania é tamén algo que nos leva a movermonos sobre a importancia do mar e ter unha saída ao mar, porque o réxime de Putin buscou precisamente a saída con Crimea. Se Ucraína queda sin mar, se Ucraína queda sen costa, será un pau de enormes dimensións. O mar como acicate, o mar como defensa. Estamos tedes escoitando este programa, que é un evento especial, a través de radiogalega.gal e nas súas aplicacións móviles, é dicir, a través das plataformas da Compañía de Radiotelevisión de Galicia. Os reloxos marcan as 12:10 minutos, momento de zarpar, porque xa estamos prácticamente todos embarcados. Alcalde de Outes, Manuel González, que tal? Bos días. Moi bo día, Xusto. Xa é unha consolidación, non? É dicir, esta continuidade marca que algo está consolidado. Din os japoneses que o número clave é o 3. Se unha relación non chega ao terceiro encontro, se unha organización non chega ao terceiro encontro, é que non existe. Chega a consolidación. Penso que sí, eu creo que sí, non? A verdade é que dentro do Concello estamos moi satisfeitos e moi contentos de celebrar esta quinta edición da mostra, que é a terceira, como ben acabar de comentar, que celebramos aquí en Outes. Bueno, para nós, o temos dito, non? É unha oportunidade para amosar a nosa relación histórica co mar. Se ben é verdade que Outes é a palabra Outes, eu teño dito outras veces, parece que non nos leva a pensar nunha relación ou nunha cercanía co mar. Estamos aquí no Porto do Freixo, no corazón da ría de Muros e Noia, e dá conta, bueno, pois, desta relación que tan estreita que temos co mar, e que teñamos a oportunidade de ver como nos distintos puntos do planeta, non? Ven que perspectiva teñen sobre a relación do ser humano co mar e a importancia de conservar os océanos e os estuarios, as rías, etcétera, etcétera. Para nós é algo increíble poderlle amosar a quen viña a participar nesta mostra, e estamos moi satisfeitos e moi contentos de poder celebrala un ano máis. Contaba Belmonte nunhas memorias apócrifas que, bueno, contaba o escritor que fixo a súa biografía, que antes de chegar á praza medraba a barba. Era polos nervios, era pola tensión. Algo que, ao parecer, pasaba con outros toureiros. Xa sabemos que esta faena é distinta, pero director do festival, Marcos Gallego, bos días. Bos días, Xusto. Hai tensión, hai nervios, está che medrando a barba nestes momentos ou non? A ver, hoxe pola mañá feiteime, como debe ser, vale, pero de todas maneiras é certo que sí, hai certo nervio, non se vou a negar. Traer en estes momentos levar público ás salas non é fácil. É un
exercicio Perdón, complexo. non é fácil levar a público a ningures. Xa, por eso, pero as salas de cinematografía parece que están un pouco baleiras últimamente. Pero, bueno, de todas maneiras, este ano fixemos un traballo moi importante, sementando, falando con todos os grupos de interese do territorio, facéndolles ver a importancia que ten ter unha mostra, un festival cultural, pero tamén con azos de alguma maneira turísticos, en fin, o sea, facéndolle ver toda esa importancia, e creemos que esa semente, pois, regando a ben, pouco a pouco irá crecendo, e espero que polo menos hoxe pois se vexa de alguma maneira que o territorio está representado no público que veña a inauguración. Fagamos uns lances moi rápidos que sería a presentación. Cantos filmes na sección oficial? 14 filmes na sección oficial, na sección de competición, na competición oficial, sí, 14 filmes. Cantos países representados? Pois aproximadamente uns 10 países, máis ou menos. Como estará representado o cinema galego? Pois moi ben, porque desas 14, 4 películas son galegas, de 3 directoras e un director, e entre elas pois unha figura desde o noso punto de vista moi emerxente, que é unha rapaza ourensá que vive en Austria, que en Ar de Dios, que foi unha cinematografía moi especial. Falaremos diso con máis calma. Novidades. Hai un premio a mellor película de competición oficial? Sí, este ano hai un xurado composto por 3 profesionais do cinema galego e que outorgarán o premio razonablemente, dunha maneira razonada, evidentemente, a mellor produción, a mellor película da mostra. E logo temos o San Cosmeiro, que continúa, non? Claro, sí. Xurado popular. Sí, o público sigue sendo para nós importantísimo e entendemos que o público ten que decidir o seu libre albedrío cual é a mellor película da mostra. Por eso mantemos o premio San Cosmeiro, porque ademais é o premio que o vincula directamente co Concello de alguma maneira. Alcalde, para cando a proxección real e definitiva da estructura do Museo da Carpintería de Ribeira? Podemos establecer prazos, podemos establecer, digamos, un límite razoable? Xa sabes que establecer prazos en política ten a súa complicación, pero voume atrever. Este mes de novembro vai quedar inaugurado o Asteleiro de Ciprián, o espazo museístico da Carpintería de Ribeira, ese vai ser o nome. Nos contamos que ao longo do mes de novembro poidamos facer a inauguración oficial, como dicía, deste espazo museístico da Carpintería de Ribeira, no Asteleiro que estamos vendo ahora mismo ao outro lado esta pequena enseada, ali en Broña, non? A verdade é que estamos moi satisfeitos porque xa está culminada a obra e en si mesmo a rehabilitación do espazo é posiblemente o máis atractivo que temos, non? Posto que é unha edificación de pedra, madeira, tradicional, feita ademais como se facían por os propios carpinteiros de Ribeira, con moitos restos que non se utilizaban para as embarcacións, e a verdade é que fixeron un traballo excelente ao longo destes 12 meses pasados. Bueno, pois o que podemos ver neste espazo, que é tanto material videográfico con digamos un repaso da importancia que tivo e que ten a Carpintería Ribeira no noso concello, na nosa ría, que como sabedes foi referente sobre todo no principio do século XX a nivel galego da Carpintería Ribeira. Pois podemos ver, como dicía, temos un espazo para visualizar este vídeo e logo temos, bueno, pois outra sala onde podemos ver a antigua serra que se utilizaba neste asteleiro, o motor Allón, que é un motor feito aquí en Noia, que tamén é unha peza un gran motor, por certo, dos mares, de singular importancia, efectivamente, e despois as pezas de carpintería de Ribeira, as ferramentas que doou pois unha familia de carpinteiros que ademais dasa casualidade que foi a que estivo traballando na propia rehabilitación deste asteleiro, non? Asteleiro de San Cibrán sería? Non, de Ciprián. Ciprián, sí, ese era o nome da praia. Para ubicar a moitos ointes na praia de Broña. Na praia de Broña, xusto na entrada da praia de Broña. Que a praia máis cercana a Santiago, por certo. Efectivamente, xa é a praia de Compostela hoxe en día. Ben, o lugar é especial, porque este lugar foi epicentro, non único, pero epicentro nesta ría da Carpintería de Ribeira.
Por que? Aguas tranquilas no fondo da ría, calado existente e abundancia de madeira, sobre todo de pino e carballo. De todo isto sabe o noso terceiro convidado, que é Ramón Collazo, que preside esta asociación, a Asociación Galega de Carpintería de Ribeira, que leva xa varios anos traballando para que non se perda este patrimonio inmaterial. Aquí fixeron, neste mesmo local, aquí estivemos aquel 23 de outubro, en plena pandemia, celebrando as 11ª xornadas de construcción naval en Madeira. Ramón, bos días. Bos días, encantado de estar aquí. Moitas gracias por vir. Estamos aquí desde Rianxo, lugares emblemáticos. Supoño que vedes con certa envexa que ao final o museo acabe aquí. Pois sí, é verdade que sí. Pero é verdade que... Fora de localismos, que non queremos entrar nas guerras tan galegas. Para nada. O Freixo e toda esta zona foi unha das cunas principais da carpintería de Ribeira. E vexo moi adecuado tamén que estea localizado aí. Primeiro, porque non creo que queden moitos vellos asteleiros que tuveran a oportunidade de recuperarse. O noso antigo que tiñamos antes non existe para nada. Estamos nunha nave totalmente nova. E, de todas formas, gustaríame romper unha lanza en que hai outra cuna moi importante da carpintería de Ribeira, que é a Ría da Arousa, e en Rianxo en concreto hubo hasta 10 e 12 astilleros tamén localizados. Ahora só quedamos dous. Agora quedades dous. En Rianxo, 17 en toda Galicia. Temos no Grove algún, temos un asteleiro na Mariña de Lugo, Fran. San Cibrián, sí. En Cabana de Bergantiños queda algún. Cabana de Bergantiños tamén. Donde máis estamos concentrados, os que quedamos en na Ría da Arousa. E non é casualidade, a verdade é que vivimos moitos anos dun nicho de traballo que nos dou a aquicultura, os barcos de mexilloeiros, e na Ría da Arousa é onde máis bate a saída de toda Galicia. Por eso esta zona, tamén añadindo esta ría, é onde máis carpinterías todavía quedan. Moitas desapareceron, tristemente. Contame que os barcos bateeiros e as planeadoras, a ver se digo ben a longitude, 5,99, algunhas pode ser, case que 6? Sí, pode ser. Para o marisqueo, son agora principal fonte do vosso mercado? Non para o marisqueo. Para o marisqueo non. Digo para os barcos bateeiros. Os barcos bateeiros é o noso principal fonte de traballo. A verdade que é o noso nicho principal. Tedes medo ao futuro, a incertidume, a que isto sexa antropoloxía no próximo século, a que vos estudien como se forades algo do antropoceno, algo pasado, corre o risco de desaparecer? Sí, corre o risco máis que certo de desaparecer. Nos, os carpinteiros de Ribeira, temos a incertidumbre o traspase de coñecementos ao longo da historia por os carpinteiros de Ribeira foi moitas veces de pais a fillos, raramente a mellor fora dese núcleo familiar, aunque tamén hai moitos casos, pero hoxe en día eso xa non pode ter lugar máis que anecdóticamente. Eu creo que hoxe en día o carpinteiro de Ribeira precisa de unha formación máis académica, e sería importantísimo a creación de un ciclo formativo, posto que eu recollín este saber facer de meu pai e de meu irmán moitísimo, aprendi moito de meu irmán, que xa non nos acompaña, e meu pai e de meu avó, pero non sei a quen llevou a transmitir isto que todavía poseo. Marisol Amado, bos días, hola. Hola, bos días. Naceches en Noia. Sí, en Noia. Os 13 anos deixaches a escola polo marisqueo, foi así? Pois sí, así foi. Lembras, saías do colexo, xa marchabas coa tua nai a vender marisco, non? Pois sí, eu acórdome cando salía do colexio, vendíase o marisco aos camións directamente no Muelle Marqués de Noia. Entonces había que ir polos camións a ver quen che pagaba máis polo berberecho. Entonces miña nai si me sentaba encima dun saco e ela iba polos camións preguntando como lle iban a pagar o queixón. Te quedabas arriba do saco? Sí, sentada no saco deixábame para que nadie os collera. Os teus irmáns, que creo que xa están subilados, dedicáronse ao mar? Sí, todos en xeral, menos unha irmán, nos dedicamos todos ao mar. Podías vivir todo o ano con 6 meses de campaña
Ou tes que compaxinar, ou terías que compaxinar con outros traballos? Non é imposible poder vivir de 6 meses de traballo. Sempre terás que compaginalo pois con fábricas, hostelería, donde sexa. Agora faz isto, quero decir, con que mirada, con que cronograma? En Noia, de setembro a que mes, máis ou menos? Nós normalmente traballamos pois de setembro hasta marzo. Sempre paramos no mes de xaneiro por culpa de que as depuradoras si vacían o marisco e empezar outra vez no mes de febreiro a traballar. O ano pasado tuvemos que parar por toxina, entonces o que fixemos foi traballar 15 días que perdemos a principios da campaña no mes de abril. E de feito que dou rendimento porque vísperas de Semana Santa, carnavales, si se nos cotizou moi ben o marisco. De abril a maio tes estado en Esteiro. Sí. E de xullo a setembro en Muros. Sí, bueno, a Esteiro e a Muros hai que facer un sorteo, non? As mulleres de Muros son 73 que veñen a Noia e nós, pois, pertenecemos ir outras 73, do cal hai que ir a un sorteo e, bueno, pois, ao mellor hasta 3, 4 anos, 5 anos non che volva a tocar. Presides a agrupación de produtoras a pé de Noia desde o ano 2018, non? Levas 4 anos. Sí. Olleches os anos da pandemia, parece que foron que lexiches, Pois a verdade é que sí que foi uns 4 anos bastante duros, non? Pola pandemia, polos precios, por todo. Foi 4 anos que foron moi longos. Tes vocación, eres vocacional? Bueno, eu penso que non teño sangre nas venas, o que teño é salitre, non? Eu vivo o mar e vivo para o mar. O mar engancha? Engancha moitísimo. É unha droga? É unha droga, sí. De feito é que, bueno, todos os anos pois entran xente nova a traballar e eu son a que lle pregunto, non? Oye, que tal, como vos foi o traballo? E é impresionante porque, por exemplo, pois empezamos o jueves pasado, non? E pois empezou xente nova e que xa viñan cos cupos. É impresionante como a xente aprende xa a traballar no mismo día, non? Onte e antonte estivechedes, contáronme que estaba esta zona chea de mariscadoras, había moito vento, quedaches afónica. Pois a verdade é que sí, había moito vento, moito mar de fondo, as olas montaban por encima de nós e, bueno, incluso peor o que é abaixo de todo, non? O que é a misela e o cuncheiro, ali saltaban, incluso deron voltas barreñóns e perderon o que é as capturas do día, non? Pasades moitas horas molladas e abaixadas, pasadas moitas horas no mar, dor nas costas, problemas e os dedos. Quero que, a ver, as cámaras poden o ver, na radio non. Ensínanos unha das mans, a ver. Bueno, pois estas son as miñas mans de unha muller traballadora, dunha mariscadora. Non son eu a única, somos todas, evidentemente. Teño 3 operacións de dedo en resorte, teño codo de tenista, teño artrosis, teño artritis, que máis pode ter unha muller, non? Isto son secuelas, pois, do noso traballo, pero, bueno, e eu levo moi orgullosa as secuelas que teño, non? Tes 52 anos, empezaches aos 13, e non te podes xubilar ata que idade? Pois, polo menos, hasta os 63 anos non nos podemos jubilar os de... Pero polos coeficientes, non tedes coeficientes reductores? Anunciaba o goberno medidas para xubilarse? Sí, bueno, hasta ahora tiñan moito máis os coeficientes reductores, pois os que é os da flote, non? E nós levamos moito tempo pedindo que se nos suba o coeficiente reductor. Somos igualmente mariscadores, tanto a flote como a pé. Alcalde, outras está vencellado o mar. Aquí temos un exemplo, marisqueo, temos a carpintería de Ribeira. Ás veces preguntan, non? Pero outras en mar. A veces hai unha imaxe distorsionada, non? Pensamos que outras é, non sei, unha vila eminentemente rural, pero está saído ao mar. De feito, o festival está aquí. É a demostración palpable, non? É así. Efectivamente, bueno, Outes é mar, comentaba ahora Marisol, a importancia que ten o marisqueo. Despois de Noia,
número de mariscadores, sin dúbida, está a Outes. Eu creo que son 500 familias que traballan directamente só de Outes nesta campaña, na campaña de, bueno, que neste caso leva a cabo dentro da Cofradía de Noia, e é a nosa principal industria, un motor económico que sin dúbida temos e temos que coidar moito esta principal industria. E Outes e Mar, eu viña cavilando, non? Por marisqueo, como acabamos de comentar, a carpintería de Ribeira, e eu sempre lembrarei que tamén A gastronomía. a gastronomía, evidentemente, está ligada ao mar, pero tamén as historias que sei que che gustan moito dos, sobre todo homes que saíron a navegar polo mundo adiante en navieras diferentes. Eu sempre lembrarei que na aldea onde eu nacín, pois de 60% das familias tiñan un home embarcado polo mundo. Eran as persoas que despois viñan 1, 2 meses e traían novedades ou traían cousas de calquer parte do mundo, de Singapur, de América Latina, de tantos sitios. Iso tamén é un vínculo que precioso, un vínculo co mar. Hoxe en día xa non hai tanta xente, non? Pero algunha hai aínda. E sin dúbida, é o noso vínculo estreito co medio mariño, non? Son, polo tanto, as relacións absolutas do mundo de Outes co mundo do mar. Temos público aquí neste Centro Náutico do Freixo. Logo, ao final, se queren facer algunha pregunta, poden facer. Temos tamén visitas que están aquí a carón. Hola, que tal? Están saudando nestes momentos. Todos o mellor non, pero algún máis poderían entrar, se queren escoitar aí directamente, non porque teñen que marchar logo. Vanse xa, non? Veña, deben de ser de algunha agrupación, de algún... Vale. Ben, son as 12:32 minutos. Estamos emitindo en directo polas plataformas móviles da Compañía de Radio e Televisión Galicia. Estamos emitindo en directo para todos vostedes a través de radiogalega.gal e nas aplicacións móviles. Recuperamos aparello. O cinema naceu como documental, como reproducción pura e simple da materia bruta sen elaborar ante as cámaras. A cámara de Lumière podemos considerala xa protohistórica, prácticamente. Gravaron a chegada do tren, a saída dunha fábrica, unha parada militar ou a demolición dun muro. Pero a xiña rebasou esa anécdota para deixar testemunha de acontecementos históricos. Por exemplo, a coroación do zar Nicolás II, o matrimonio do príncipe de Nápoles ou o discurso á nación do presidente Porfirio Díaz. Logo chegan os anos heroicos do cinema documental, cos ingleses, como non. Ou no primeiro gran documental que aparece, O Mar, 90 graus sur, do ano 1910, a tráxica expedición de Scott ao Polo Sur. Pero o cinema documental chega a maioría de idade con Flaherty, Robert, de ascendencia irlandesa, naceu en Michigan, explorador e cazador no Canadá, aventureiro, autor de mapas, grazas a unha empresa peleteira, estamos sempre co mesmo, a financiación, chega no ano 1922 Namuco Esquimal. 100 anos despois desta película, estamos aquí en Outes. Con el o cine documental chega a maioría de idade e o filme acada un éxito espectacular. Logo chega a miña peli favorita, Sombras blancas nos mares do sur, rodada en Tahití. Logo chega Tabú, outra peli de Murnau. O escocés John Gibson tamén crea a Escola Documental Británica e realiza un documental, Drifters, sobre a pesca de arenque no Mar do Norte. Homes de Arán, de Flaherty, unha situación precisamente sobre os homes que poboaban esa illa. E logo chegan os primeiros documentais científicos. Que curioso, aparece o pulpo e o cabaliño de mar. Notan vostedes a relación permanente entre o cinema documental e o mar. Que é o cine documental? É un espello da historia? É un vehículo de información? É todo eso. Desde o meu punto de vista é todo eso, sí. Evidentemente, o purismo teórico do cine documental poñer unha cámara e ver que pasa diante, non? Pero non sempre é así. Digamos que hoxe en día hai unha mestura importante, evidente, necesaria de xéneros.
os dous grandes xéneros, o documental, ou as dúas grandes maneiras de facer cine, a non ficción, que sería o documental, e a ficción, están cada vez máis entreveradas. E iso é importante e interesante, aporta novos puntos de vista, aporta miradas distintas, é moi importante. 100 anos despois desta pele, inaugúrase novamente en Outes, con vocación internacional, un festival de documentais. Hai outra efeméride, os 20 anos do Prestige. Tal día como hoxe, o Prestige estaba cargando aquel fuel, aquel jaripote, aquel chapapote que logo sería noticia no mundo inteiro. Un día como hoxe estaba cargando e acabou cheo como un centolo con esa carga que logo quedou nas costas galegas. Tamén temos o ano da FAO, Tamén, como efeméride destacada. Son 3 efemérides este ano que levamos dentro da mostra, bueno, que nos pareceu moi adecuado tirar por esas 3 efemérides. En primeiro lugar, xa desde xaneiro, o Día Mundial o Ano Mundial da Pesca e Acuicultura Artesanais, que declarou a FAO, e despois, digamos que entraron as outras 2 efemérides. Evidentemente, a de os 100 anos de Nanuque era importante, e, por suposto, como íbamos a esquecer en Galicia os 20 anos da Marea Negra. Eso era imposible de esquecer. Está tamén connosco Xisela Franco, estamos incorporando convidados como directo que este programa. Chega dende Vigo, ven pola autoestrada, é cineasta, documentalista, docente e curadora de festivais, a parecer. Que é iso de Bos Días? Bos días. Que é unha curadora de festivais? Bueno, programadora, colaboradora. Colaboradora. Nesta escea de festivais tan maravillosos que temos en Galicia, eu tamén tomo parte do contexto e, ademais de facer películas, moitas veces pois invito a amigos, artistas, cineastas a participar nalgún comisariado, nalguna programación, no caso do Playdoc, por exemplo, ou no caso do Festival S8 en Coruña. Pois eso, programar. Curadora ven máis do ámbito da arte contemporánea e programadora parece que o situamos máis no ámbito do cinema, non? Pero neste cinema galego pequeno, artesanal, artístico, que tan ben estamos a facer, penso que ambos termos, igual que artista, cineasta, programador, curador, pois poden ser ambivalentes. Estudiaches filosofía seducida pola fenomenoloxía. Eso non sei, sí, pode ser, pero seduciume despois a fenomenoloxía, unha vez entrei. Pero eu estudiei comunicación audiovisual primeiro e foi despois que estudiei filosofía. Ben, temos un xogo, temos un pequeno test moi rápido, rapidísimo, para 2 cineastas. E os 2 teñen que contestar as preguntas deste tipo test. As mareas non poden ser sempre iguais. As mareas non poden ser paralelas. Non podemos facer o mesmo programa sempre, nin os mesmos cuestionarios sempre, por respeto demais ao público. Entramos entón no test, sí? Claro. Abres ti? Ningún problema. Con que cineasta che gustaría traballar? Con Flaherty. Con que cineasta che gustaría traballar? Con Maya Deren. A que cineasta sacarías do retiro ou da tumba? O mismo, a Flaherty. A que cineasta sacarías do retiro ou da tumba? Probablemente a Godard daríalle un tempiño máis. Cambiamos, porque senón ten ela ventaxa. Unha película que che impresionara recentemente. Unha película que me impresionara recentemente. Recentemente non ten por que ser onte, nin antonte, nin hai un mes. Vale, por coller algo pequeno, noso, últimamente entrei na filmografía de Judith, a da Taberna, unha cineasta nosa, sí, filla de bateeiros, sí, de Vigo, da Ría de Vigo, e non solamente unha película, sino todo ese conglomerado de pequenas películas que la fai, a verdade é que por coller alguén noso e que fose muller. A mesma pregunta. Unha película que che impactara, vale, documental, Sí, non teño problemas. Eu creo que vou a tirar de unha película que está programada para que se vese e que está en competición, que é a película de Enar de Dios, austríaca. Liquid Ground, sí. Xa falamos dela. Unha película que deixaras de ver. Eu saín do cine con Querelle de Fassbinder.
estaba un pouco prexudicado, pero aquela película provocoume cos 3/4 de hora abandonar. Unha peli que non foras capaz de soportar. Volvendo a Godard, algunha, pois non sei, primeiramente pode ser número 2. Unha película que fora para ti como unha especie de fuxida. A verdade é que normalmente casi ninguna película me fai fuxir, o sea, me gusta ver o cine e a veces, aínda que resulte duro ou que me resulte extraño, prefiero terminar de velo e despois intentar razonar por que a donde non cheguei, vale? Pero non hai ninguna película que me quite. Cambiamos para que ninguén teña vantaxe. Unha serie que viras dun tirón. Sí, pois mira, creo que a última serie que vin dun tirón foi esta serie Borgen, A dinamarquesa sobre o poder. Unha serie que viras dun tirón. Berlín Alexanderplatz. Que libro ou libros tes abertos agora na mesa de noite? Pois, Bueno, xa sei que estás moi atrafegado estes días, pero a lectura non hai que deixar. Realmente poucos. Volvín outra vez ao libro que recomendei o ano pasado, volvín estos días. Do noruegués. Volvín a ler o noso amigo noruegués. Acabaremos cunha cita del programa. Lembra o libro, por favor. O libro se chamaba, en castelán es El libro del mar, e el es Mortensen. O apelido dele é Mortensen. Que libro ou libros tes abertos agora, Xisela? Teño 3. Estou voltando a lecturas de fai moitos anos. Paul Wolfowitz con É real la realidad, e logo outro do mesmo autor que é A coleta do barón Munchausen. E estes dous os estou poñendo en diálogo con un libro reciente que recomendo, que é de Marcus Gabriel, filósofo alemán, que chamase La realidad en crisis. Que libro non fuches quen de rematar? Moitísimos. Eu, por exemplo, Ulises e as Magdalenas de Pons. Por exemplo, Ulises. Non cheguei ao final, non fun quen. Que libro deixaches? Estou no mismo, o sea, quero decir que supoño que todos comenzamos o Ulises, pero non sei cuántos lo terminaron. A propia Biblia tamén tiven algún intento. A Biblia é moi extensa. Que canción ou música elexirías como autorretrato? Como autorretrato, jova. Non o sei, cualquera de, por exemplo, cualquera de Triana, por que non? Señor Troncoso. Por exemplo. Que canción ou música elexirías como autorretrato? Diría Cat Power, que é unha cantante que seguro que coñecedes, calquera dos seus discos. Que está socialmente sobrevalorado? Eu creo que A comida cara, a comida de autor, por exemplo, estou dando algunha, non? Sí, Os bueno, cartos, a fama... En xeral, todo eso que acabas de decir, e desde o punto de vista do cinema, desde o meu punto de vista está demasiado sobrevalorado a ficción hollywoodiense, por decirlo de alguna maneira, o entretenimento, este término que ahora se utiliza tanto de, bueno, es que eso me entretiene e outras cosas non, bueno. Que está socialmente sobrevalorado para ti. A tecnoloxía. Cal é o suceso histórico que máis admiras? Bueno, para min o suceso histórico máis admirable foron os 10 días que moveron o mundo. Quero dicir, a revolución bolchevique sempre me parece algo increíble, algo que fascinante. Está na actualidade. Que suceso histórico admirarías? A reflexión que viu despois da Segunda Guerra Mundial, filosófica. De non ser cineasta, que che gustaría ser na vida? Como profesión, como oficio. Non vale, bueno, vale tamén. Sí, como profesión, sí. O sea, vivir de rentas tamén vale, pero... O sea, vale. Que elexirías? A ver, se tuvese que... O primeiro que lexín na miña vida e que despois deixei foi a carreira de medicina, por lo tanto, realmente, a min o que non tendría ningún problema en ser médico, basicamente, non? Que oficio elexirías? Non é fácil, probablemente... Os test nunca son fáciles. Chamana. Chamana? Non quero dicir... Xa que eres curadora de festivais, pois serías chamana. Profesora, pero tamén son profesora. A pregunta é para 3. Gravarías un documental a Putin para enaltecer a súa figura? Home, lóxicamente non. E un documental independente sobre Putin, faríalo, con capacidade de ter control absoluto? Dende logo.
Sí, sí. Farías un documental sobre Putin? Sí, sí, eu estou no mesmo punto de Xisela. Quero dicir, sempre que sea independiente, eu fago sobre cualquier persona. Venderíaslle un kilo de ameixas ou berberechos a Putin? No, penso que non. Penso que non. Ainda que che pagara ben, moitísimos cartos? Non. Faríaslle un barco, unha planeadora ou un barco de bateas para Putin? Pois méteme nun brete, porque o traballo non está como para tiralo. Estamos falando de cantidades astronómicas. Lóxicamente non che pagaría 4 rublos. Entón, xera dudas en ti. Xera dudas en ti. Recibirías a Putin no Concello de Outes? Eu recibiría a Putin no Concello de Outes. Xa sabemos que turísticamente sería un puntazo en impacto publicitario. Bueno, pero eu recibiríao para, entre outras cousas, tratar de convencelo de que esa guerra que iniciou é unha tolería. Temos glaciares co cambio climático. Temos un pequeno asteleiro grego, Carpintería de Ribeira. Temos Carpintería de Ribeira en Noruega. Temos os mariñeiros de Bretaña e as súas experiencias. Temos a 25 pescadores no lago Maggiore, que é fermoso lugar en Italia. Temos as ameazas do ferro e do gas no Mar do Norte, tema da absoluta actualidade. Temos os intereses por outros mundos e outras economías. Temos os soños dos nenos franceses nunha illa. Temos un peixe voador. Temos as mariscadoras nunha vila do sur de Galicia. Temos o confinamento e a pandemia para no estado de Kerala, no sur da India, que me dixeron que era precioso, moi marítimo. Temos a voz dos que sobreviviron a un naufraxio en Cedeira dun cerqueiro. Temos un horizonte de Senegal dende a Venecia de Dalí e temos que salvar as baleas francas no Canadá. Dixen ben. Sí, moi ben, sí, sí. Está claro que o programa fixeches un bo traballo sobre ele. Sí, todo eso que nomeaches está dentro das películas da sección de competición e tamén dentro dos estreos especiais, das proxeccións especiais. O sábado, ás 9 da noite, na competición oficial, presentan Atalaya, Piueiro. Piueiro é unha palabra que ven da Guarda, do sur de Galicia. Contoume Cadillo, xerente do Orpago, que é unha embarcación do século XIX, un volanteiro perdido, pero atención. Anterior, incluso. Anterior. Pode ser tamén unha pedra redondeada empregada noutrora para fondear aparellos, por exemplo, rascos ou volantes. Esta palabra ten algo que os tres vanse decatar facilmente. Pode ser unha pregunta de concurso de tele. Ten 1, 2, 3, 4 vogais seguidas. Piueiro, I, U e I. Cantas palabras galegas teñen 4 vogais seguidas? Non hai filólogos? Hai xente curiosa, moi poucas. Por que o Piueiro? Por que elixiches? Pois mira, máis que unha elección, eu xa coñecía o barco, porque a miña amiga Beli Martínez, productora tamén do cinema galego, xa tivéramos un momento no que no proceso de construción de Piueiro, ela, que está moi conectada coa súa vila, a Guarda, a través do proxecto Socheo, non sei se coñecedes, que é recuperación de imaxes da Guarda e tal, xa me falara do barco, da construción que se estaba a facer, por que non facíamos algo, quedou nesta rapidez na que estamos moitas veces sumidos, pero despois foi unha cuestión de azar que un grupo de investigación da Universidade de Vigo, non da miña facultade, pero da propia universidade na que eu son docente, contactou conmigo para facer un traballo sobre a Guarda, estaban a facer un traballo de investigación, o grupo chamase Atlantic Culture Space, e encargáronme sobre a investigación que estaban a facer, entón reunímonos, había unha serie de 12 temas dos que querían falar, entre eles estaba a Carpintería de Ribeira e o tema das redeiras. Era un proxecto transnacional de investigación. É dicir, que o documental é doble, non? Redeiras Piueiro. É dicir, mar, terra, home-muller. Sí, Buscaches esa dicotomía, non? Sí, foi tamén probablemente no propio proceso de traballo vas achando esta dicotomía que non estaba tan plantexado ao principio, pero sí foi un ir convencendo o grupo de investigación das temáticas que podíamos tratar, cos cartos que había,
e tratar de convencelos tamén de facer un traballo que non fora puramente informativo, ni de marketing, sino que fora unha aproximación documental máis vamos a decir, observacional ou máis honesta, máis alternativa, máis independiente, e que quizáis a través desa mirada podíamos conseguir máis que con unha visión publicitaria, que era o que en principio elas por inercia pensaban facer. Bueno, hai etnografía experimental, documental e hai poesía. É dicir, buscaches ser algo máis que un documento realista. Bueno, antes estabades falando que era o documental, que significa o termo documental, que está máis que redefinido ao longo e especialmente nos últimos 20 anos, e para min a posibilidade que ofrece o real, e isto ten que ver coa fenomenoloxía tamén, que falabas antes, esa posibilidade de rexistrar a realidade de unha maneira poética, é dicir, non aproximarnos ao real dende unha especie de falsa obxectividade que non existe, porque a realidade é algo cuestionable. Esta botella que temos aquí vai depender de como queremos mirar esta botella. Podemos convertir esta botella nun acto poético. Mais no caso da tremenda sustancia e poesía que hai xa de base no caso dos traballos do mar e a autenticidade que hai nos traballos do mar e da terra, neste caso, Carpintería de Ribeira e Redeiras, non? Primeira parte, polo tanto, Redeiras do Baixo Miño, segunda parte, embarcación. Lóxicamente, queríamos ter algunha dos directores ou realizadoras que están presentes nesta idea e neste festival. Isto, Ramón, é un relato, é un armador que comunicanlle que ten unha enfermidade terminal e entón sai a horta da casa, unha horta enorme, e vai abrazando os barcos da súa vida. Vainos abrazando as madeiras, os timóns, as pontes dos barcos, despedíndose deles. Canto se pode querer a un barco que un crea? Xa non só un barco que navega, senón a un barco que un crea como a ti. Como é fasquiando? Pois a verdade é que lle queres moito. E sinteste máis que realizado cando acabas ese proceso de construcción. Ao longo de todo, desde que empeza a contratación co armador, se produce sempre, ou casi sempre, unha relación que vai moito máis alá de cliente, sin que acaba surgindo moitos lazos. Con dificultad acaba mal esa relación que empezou cando naceu o barco. O Carpinteiro de Ribeira, cando plantea facer un barco e fala co armador, aunque ao mellor é a primeira vez que construye ese barco, ese modelo, non sae mal, é dicir, a experiencia do carpinteiro, aunque sea a primeira proba, é un barco que se vai comportar con estabilidade perfecta e con habilidade tamén moi boa. Que é fasquiar? Fasquiar é tomar os puntos adecuados para conseguir cada unha das pezas do barco. Pero ademais fasquía, que a terminoloxía dos carpinteiros de Ribeira xa daría para facer algún pequeno libro, creo eu. Pero a fasquía é esa forma que ten o barco. Cando ves un barco que ten unha proa máis ou menos alta para defenderse no mar e tal, ten moi boa fasquía. Se deforma un pouco a palabra, pero se usa para moitas cousas na carpintería. Marisol, como cambiou todo, non? Agora, cos tempos, quero decir, co traxe de plástico, antes non levabades nada, lembras? Eso sí que era terrible. Quero decir, dentro da vosso oficio, que durísimo, melloráchedes, non? Sí, bueno, a verdade é que sí, nós recolectamos o marisco artesanalmente, como hai 50 anos, 60 anos. Sí que o que sí cambiou en sí, pois foron as vestiduras que levamos. Empezamos con traxes de plástico, eran moi fríos, e logo xa saliron os de neopreno, non? Agora levades o cesto dun pneumático, antes camiñabades kilómetros con marisco, agora levades tractores, non? Sí. Xa estades máis mecanizados, non? Sí, a verdad que sí. Sigue sendo artesanal a maneira de
pescar, non? Pero e outros si fomos avanzando, non? Sigo uns anos. Agora si temos, por exemplo, pois os tractores á beira da playa que nos transportan o marisco hasta lonxa. Antes había que ir co saco na cabeza. Empezaches a traballar, podémoslo decir, que non é un delito, sen permiso. Sí, bueno, é que... Agora é impensable. Non. Antes sí, o sea, antes a xente que quería ir á playa a mariscar podía ir. Logo, claro, xa houve uns trámites de presentarse para obter un permes, darse de alta unha seguridade social. Incluso antes a xente jubilábase e iba igual ao marisco. Eu acordo a miña nai, con 70 anos, ainda iba ao mar a mariscar. Agora hai un horario, hai cupos máximos, hai que ter cursos, hai máis solicitudes que prazas. Cando empezaches, axudaronche, e agora axudas ti. Funciona a solidaridade, funcionan os consellos, o marisqueo. Sí, bueno, a ver, normalmente cando empezan pois mariscadores novos intentamos axudalos, enseñarlle como se marisca, se non son capaces de coller o que é os cupos, non? Que se poñen os días establecidos. Todas as mariscadoras axudamos. Se ves dala abaixo, por exemplo, da misela e traes 5 ou 10 kilos de berberecho, non o tiras antes de poder chegar ao trator, por si alguén que algunha compañeira non pudera conseguir os topes se lle daría. Polo posto que ocupas es a primeira en entrar e a última a sair. Sí, a verdade... Eso non é moi bo, Non, a verdade é que non... É máis humidade. A verdade é que non, porque, bueno, eu estou cos titulados facendo os controles no trator, salo de sudar mollada, e entonces ali sí, xa vedes pola voz que estou un pouco afónica, sí, pero que vale si me voz, collo frío. perfectamente. Polo que contaches antes, para ti este é o mellor traballo posible. Pois sí, a verdade é que sí, que eu non cambiaría nunca o meu traballo por outro, non? E eu levo na sangre levo salitre. O mar hai que vivilo, non? Para saber o que se sinte traballando nele. Outro día en Madrid, nun debate sobre pesca de medios de comunicación, dixen esa frase, que creo que vai no documental do hosteleiro de Outes. Preguntáronme cal era o centro do mar en Madrid. Eu dixen, o centro do mar é Galicia. Galicia é o centro do mar do mundo, ao menos do Atlántico, porque por aquí pasan todos. Prestige, Urquiolas, Mares Exeos, agora están pasando centros de... onde estamos agora é o centro do mar. Sería como Antas de Ulla no territorio rural galego, ese centro. Podemos decir que o centro, que ademais é o centro náutico do Freixo. Desde aquí estamos emitindo, señoras e señores, pois se incorporan agora, quedan 2 minutos para 1 da tarde, no día no que estamos prepárate a 4 horas para o inicio deso. Non é un mal eslogan, non, alcalde? Cal? Outes, centro do mar. Bueno, pois vamos a estudar. Pode ser un grande eslogan, sen dúbida, non? O corazón da ría de Morosenoia, vamos a chamar o corazón do mar de Galicia, entón. Porque hai quen di que aquí morren as rías altas, que serían as rías medias, hai debates entre xeógrafos que non nos conducen a ningures, porque sería... Abrimos unha ronda de pregunta moi rápida, tipo test. Cal é a túa illa do tesouro, alcalde? A miña illa do tesouro? Sí. Non illa física? Non necesariamente. Pois, non sei. Actualmente, o fin de semana coas miñas fillas. Cal é a túa illa do tesouro? A miña illa do tesouro é a mostra Mares do Fin do Mundo. Cal é a túa illa do tesouro? Vasme decir o teu hosteleiro. Pois tamén, pero a familia conta moitísimo. A illa do tesouro de Marisol? Pois posiblemente sea a miña neta Cayetana. Xisela, cal é a túa illa do tesouro? Por coller unha illa real, diría a illa de Ons. E cal é a túa fisterra? Todos temos unha fisterra. Fisterra é un nome, é un logotipo, pero cada quen ten unha fisterra. Vale o Vilán, vale Touriñán, vale, por que non, puntos do sur de Galicia. A miña fisterra, evidentemente é a fisterra que temos ao lado, pero tamén aquelas fisterras que hai ao norte na Mariña, fundamentalmente pois todo o que está de Ortegal para lá,
Basicamente, para min son unhas fisterras impresionantes. A capelada, entón, pode ser. A capelada, Cabo Ortega. por suposto. Unha fisterra. Pois acabar a miña vida laboral, sentirme de verdade orgulloso do que fixen. Eso é a túa fisterra. Sí. A túa fisterra, Marisol. Seguir vivindo o mar como estou vivindo. E cal é a túa fisterra? Buscando outra fisterra real, sería Bayona, que é o lugar onde vivín os últimos 10 anos. Agora voltei ao rural, ao interior. A que lugar? Cabral, a miña parroquia natal. Cabral, Vigo. Fixeches unha historia dos comuneiros. Tamén, é verdade, sí. Iso vinculoume moito coa parroquia, unha vez voltei de estar casi 15 anos fora, non? Voltar e conectarme coa veciñanza de Cabral. A ADAT, Anima Urbis, Camerún del Norte, as raíces da industria de Galicia, Sos comuneros de Cabral, e teño aquí outra que son incapaz de ler a miña letra, e algo con eu. Parolar con eu, pode ser? Parolar con eu. Traballache sobre Maruja Mayo, sobre a muller saharaui, levaches un premio no Festival do Cine do Sáhara. Sí. Seguro que ese premio foi para ti Moi importante. fachendoso. Sí. Quen é Cruz Piñón? É unha agricultora galega, unha muller moi especial que coñecín gracias a outro festival moi especial que existe en San Sadurniño, seguro que vos soa, que leva Manolo González, este promotor incansable e axitador cultural, e nesa Chanfaina Lab, que é onde moitos cineastas son invitados ao longo dos últimos 5, 6 ou 7 anos, non sei canto tempo leva o festival, temos que escoller unha temática, un lugar, unha persoa, e tiven a sorte de atoparme con Cruz Piñón, que logo convertiuse nunha youtubera de éxito. Ela quase ten un enlace, unha páxina de YouTube que recomendo moitísimo, que chamase Teño unha horta en San Sadurniño, onde nos cuentan os seus secretos da terra, de como planta, do mundo rural. Quero dicir, con cientos de miles de visitas en ocasións, con vídeos concretos, non? Entón, busquemos, aparte da película que fixen eu, que foi unha humilde aportación de 12 minutos, unha curta feita na Chanfaina, logo ela, con 3 amigas xubiladas, xa na miña curta, ela dicía que querería aprender a facer vídeos. E logo, gracias á aula CEMIT, destas aulas de tecnoloxía do seu pobo, San Sadurniño, aprendeu a facer vídeos, axudada pola profesora Carmen, e non lembro o apellido. Tanto ten, pero que tamén está tomando parte activa, e as 4 fixeron esta páxina que podedes atopar, que chamase Teño unha horta en San Sadurniño. Eu pensei que non, pero fixeronse vostedes a pregunta, hai semellanzas entre Galicia e Xapón? Moitísimas. A néboa, as camelias, o bambú, o mar. O pulpo. Os tsunamis non, afortunadamente, non? Por aí non entramos. Os sismos tampouco, porque este é unha zona liberada de sismos. Como? A forma de contestar. Sí. Creo que os japoneses son un pouco como a nós, non? Teñen retranca, contestan brevemente. A ver, eu non vivín en Xapón. Pero din eso. Sí, eles din eso, e os moitos xaponeses que entrevistei en Galicia para outra película que fixen fai bastantes anos, contaban, todos eles se repetía ese mantra de que era o máis semellante que atoparon polo mundo a súa terra, Xapón, Galicia. Non deixa de ser curioso, non? Que pequeno finalmente o mundo. Bueno, xa vimos todos chorados este programa. Que non veña chorado non pode chorar máis. Pero canto custa organizar un festival? Agora estes dous homes que están aquí, unha a miña dereita e outra a miña esquerda, están vivindo un momento que é o pre, non? O pre. Logo hai un post. O post non queremos pensar, será o día 2, 3, 4, 5, pero a organización, as subvencións, a programación, un que vai vir e que non ve, unha peli que non chega, os cartos, onde están as institucións. Un festival dedicado ao mar no país do centro do mar debería de ser algo espectacular. Que difícil, Natal. Bueno, sí, é complexo para que complicado. É complexo para un concello pequeno como o noso, bueno, que ten recursos en todos os sentidos, tanto monetarios como humanos limitados, a organizar un evento desta magnitude. Por sorte,
bueno, pois contamos co ideólogo de todo isto, non? Que é o equipo de Marcos Gallego e o seu equipo, non? Que ademais desta edición, e nós insistimos no seu momento, non? Implicou axentes locais, tanto individuais como colectivos, asociacións, porque nós estábamos moi interesados justamente neso, non? En que este festival chegara e penetrara digamos, no tecido sociocultural do noso concello. Este ano demos un paso nese sentido e iso fai que se reforzara o equipo, se hai unha pequena trayectoria e creo que as cousas van indo a mellor. Por tanto, para o Concello tamén é bo porque casi descansamos en parte, non? Pois en todo ese traballo, en todo ese equipo a organización deste festival, non? Somos, evidentemente, poñemos a disposición as infraestructuras, os recursos económicos, persoal tamén do noso Concello, pero, bueno, pois hai un equipo detrás de profesionais que levan moitos anos traballando nisto e eu creo que están facendo un gran traballo. Que? Difícil, non? Sí, a ver, é difícil. Vamos, na cinematografía todo é difícil. Producir películas é un jaleo e levar adiante festivais tamén. Pero, a ver, é o que nos gusta. Entón, quero dicir, para min fai 3 anos, moi importante que Manolo González, sin conocernos de nada, e me refiero a este Manolo González, alcalde de Outes, que ten outro Manolo González, que é o director de Chanfainalaz. É outro Manolo González. Exactamente, Manolo González. Manolo González fai máis. A ver, o que pasa é que eu tuve un problema de axenda, tuve que situar a cada un no seu sitio, porque senón podía haber confusións. Pero, quero dicir, Manolo González, o alcalde, fai 3 anos, en xaneiro do 20, que eu vinen por aquí, pois, un pouco desesperanzado, porque non tiña maneira de afrontar a terceira edición da mostra, pois, me abriu as portas, confiou en min, e, bueno, e eu xa tiña un equipo detrás, tiña unha trayectoria, pero o Concello tamén se volcou e facilitou que se pudese levar a cabo a terceira mostra, e desde aí xa a terceira, cuarta, e agora estamos na quinta. Sí, fixemos un traballo este ano de semente polo territorio bastante interesante, vamos a ver que resultados dá, e do que estamos máis casi de todo estamos bastante emocionados e bastante agradecidos, pero quizás haya unha labor importante que é, retomando un pouco o que contaba Xisela antes tamén, o traballo que estamos facendo de obradoiros de cinema con móviles cos mocidade, efectivamente. Non o facemos cos adultos, que o fai, por exemplo, Chanfainalaz, e me parece moi interesante tamén, non? E, bueno, tamén hai outros colectivos que o fan en outros sitios. Nós estamos ca mocidade con esos rapaces que están no instituto, nos colegios, etc. E que outro día, por exemplo, eu o CEIP de aquí, o colexio, a ver unha mostra de imaxes e para sensibilizalos un pouco sobre a mostra, e os rapaces, cada vez que ven imaxes submarinas do seu mar e ven os peixiños e as cousas que hai ali, que se quedan anonadados, non? Para eles é unha cousa novísima e aparte les gusta moitísimo. Porque están en TikTok permanentemente e entón para eles a natureza é algo especial. Nunca se sabe. O manual de estilo da BBC di que un locutor ou un presentador nunca debe falar da súa vida privada, porque non lle interesa a ninguén. Pero vou facer unha escapada. Este verán tiven a inmensa sorte de estar 2 meses a 100 metros do mar permanentemente. 100, 150, 200. E visitei no Mediterráneo Cannes, que empezou sendo un pequeno festival como resposta ao Festival Mussoliniano de Venecia. Entón dixeron, imos a facer un festival para contrarrestar o tipo este, non? Empezou sendo unha cousa pequecheira e agora xa é un gran festival. Por certo, encantou a cidade, non estou facendo, non me paga, a Concellaría de Turismo ten un barrio mariñeiro precioso e logo unha praia urbana moi cerca a 200 metros do festival onde tive a sorte de bañarme. Quen sabe? É dicir, unha aposta, quen sabe? Unha aposta polo cine, co paso dos anos, non, alcalde? Quen sabe? Pois, efectivamente, o gallar. O caso ter valentía. Temos o exemplo que nos acabas de comentar, xa sería o noso Fisterra, como acabas de comentar antes,
temos tamén o noso Festival de Cans en Galicia, que xa ten unha trayectoria. Sí, exacto. E, bueno, pois, claro que sí, que nos gustaría que pouco a pouco se fora consolidando e que fora topando o espazo e fora unha referencia, traer, bueno, pois xente non só de Galicia, senón de outras partes do mundo. Non só, digo, como xa estamos atraendo películas, senón xente que nos veña a visitar a este festival, a esta mostra, e de paso coñecer outras. Que é esa cidade tan pobre que foraches co rei de ali? Rei Bouba. Rei Bouba, no norte de Camerún, que aparte este home que estudiara en París, pero fora tamén ministro de Camerún de Agricultura, pero logo voltou a súa terra natal, un espacio da dimensión de Galicia, chamase Rei Bouba, e ele era un emir, un lamido, que aglutinaba o poder espiritual, legislativo, é dicir... E chamánico. Chamánicos tamén. Foi unha oportunidade única estar de alguna forma protegidos, porque íbamos con unha ONG que íbamos a montar uns pozos de agua Maio Rei dende Vigo, e grazas tamén ás conexións que algúns membros, Ventura Pérez Mariño, tivera con esa ONG, pois conseguimos que nos protexera, poder estar ali un tempo invitados. Entón eu tive a oportunidade de tener 2 audiencias con el, entrevistalo e utilizar a súa voz en off para este documental que pretendía recaudar fondos para o tema dos pozos. Pois unha vida moi viaxeira, estiveches en Toronto varios anos. Sí. E tamén moi cercana aquí, estiveches en Santa Susana, Santiago de Compostela. Tamén. A palabra que utilizaron foi como unha francotiradora nas noites de Santiago. Francotiradora con cámara, claro. Sí, penso que si teño esa visión pequena e artesanal, como artesanal é a recodillida do berberecho, do cinema, no que eu me traballo na maioría dos casos, non sempre, pero con un pequeno equipo ou incluso sola, pola noite, polo día, con equipos lixeiros que hoxe temos, e logo tamén no propio proceso de montaxe e de postproducción, pois tamén coso esas imaxes como unha artesana dos cestos ou do marisco, peza a peza, vai limpando e organizando ese alimento, non? Bueno, hai outras actividades, non? Hai que neste espacio, nas cafés sin publicidade que temos aquí, hai outras actividades que quero que nos conten o alcalde e o director do festival. Isto non só é cine. A vida non é só cine. A vida é navegar nun barco, a vida é xantar, a vida é... A ver, actividades. Por exemplo, este programa que se está facendo. Unha delas. Este programa é o que abre, digamos, a navegación do festival. Veña, actividades, completemos. Falando das 3 vinculacións, dos 3 vínculos que ten outros máis directos como marisqueo, bueno, pois o sábado, ás 12 do mediodía, vamos a ter un achegamento ao marisqueo a pé. Estará Marisol, supoño, penso que sí. A ver se o tempo non o permite, aquí nesta mesma praia de Xiabo que temos aquí ao lado, para saber como efectivamente as mariscadoras e os mariscadores collen a pé o noso berberecho, fundamentalmente nesta zona berberecho. Outra vinculación é a gastronomía, por tanto, o domingo tamén ás 12 do mediodía vamos a ter unha demostración gastronómica organizada pola Asociación de Hostelería Ría da Estrela, Ría de Muros e Noia, donde están hosteleiros de toda a comarca, nomeadamente hosteleiros de primeiro nivel que temos aquí en Outes e concretamente no Freixo. E logo, Outes e Carpintería de Ribeira, teremos unha visita, temos un roteiro xa dende hai tempo que se chama o roteiro dos carpinteiros cos pés mollados, que nos leva dende aquí do Freixo justamente hasta o hosteleiro, hasta o que vai ser o futuro Museo da Carpintería de Ribeira, que, aínda que non está inaugurado, poderase visitar con cuidado, non vai haber un accidente, ainda non está inaugurado oficialmente, pero sí. E ademais teremos 2 saídas, tamén se o tempo permite, no Joaquín Vieta, que é un barco que foi feito aquí en Outes, un balandro que ten máis de 100 anos, que actualmente pois hai unha asociación que o está levando maravillosamente ben e que fai unhas visitas turísticas nesta nosa ría, pois tamén que son de grande interese. Será o luns e o martes ás 12, penso que será
non hai, xa están as entradas todas collidas, as reservas feitas, Eso sempre pero é bueno, o primeiro que cae. Está claro que o primeiro que cae son as demostracións culinarias, os seus cookings e a salida no Balandro Vieta. Eso se peta, como se suele decir en linguaxe vulgar, inmediatamente. Non te queixes, porque o festival vaise consolidando, Sí. hai un crecemento exponencial. Lembras cando era un documental, era exhibición, e agora é formato competición con 2 premios, é dicir, hai un traballo detrás. Eu non digo que teñas que estar fachendoso, unha palabra que lle encantaba a Dieste, a Rafael Dieste. De Rianxo. Fachendoso, decía, navío fachendoso, navío que co porte que ten. Sería. Estás fachendoso? Sí, a ver, quero dicir, eu estou fachendoso porque, a ver, non é cousa miña, quero dicir, si isto crece é porque tamén hai un equipo detrás, quero dicir, hai unhos profesionais que me acompañan en esta navegación e que, gracias a eles, pois cada vez podemos facer, digamos, un festival máis con uns criterios moi claros, con unha estética moi clara, con unha buscar todo aquilo que pode interesar a audiencia, e iso é porque hai un equipo detrás, un equipo de profesionais que me acompañan a min e tamén desde o Concello os técnicos das diferentes áreas que nos están arroupando e nos están axudando. E me gustaría, solamente un punto, polo tema que estaba dicindo de outras actividades, hai unha actividade que conecta co que estabades falando antes, é dicir, por suposto, os festivais son, ademais, puntos de atracción turístico. A maior parte dos festivais do mundo, exceptuado Hollywood, me parece, casi naceron por razóns turísticas máis que culturais en un momento dado. Non sei hasta que punto, vale? Pero por aí van os tiros. E en ese sentido, mañá tamén hai unha actividade aquí que me parece moi interesante e que ten que ver con que a nosa mostra, primeiro, é unha mostra que está adherida a Proxecta. A Proxecta é a coordinadora de festivais de Galicia. E por outro lado tamén somos firmantes do Pacto da Cultura Sustentable. Mañá teremos unha mesa na que estarán varios dos responsables de festivais que se fan no rural en Galicia. Exactamente, tocaremos ese tema. Cual é a importancia de que se faga cinematografía, que se enseñe cinematografía no rural. Estarán aquí pois representantes tanto de TUI, de Ángel Sánchez, do DOS de TUI, estará tamén Manuel Pena de FICBUEU e teremos representación tamén de Proxecta e tamén nos acompañará Xisela, que creo que ten bastante que decir deste tema. Sonia Méndez tamén vai estar, directora de Carballo Interplay. Exactamente, Carballo Interplay, que vai moi ben. Hai varios festivais en Galicia que están demostrando que estamos en un momento moi interesante en Galicia. De acordo. Bueno, tamén temos o do Prestige, que será un... E me alegro moito de que se vexa de novo, porque me parece que, de alguna maneira, a xente podrá ver que era o que estaba sucedendo en aquel momento e que era como a xente respondía ao que estaba sucedendo, non? Temos un último lance. Si é último, será derradeiro, se non é último, será penúltimo, pero en todo caso, máis alá destas apreciacións, está aí. Imos pechando unha mensaxe aos gobernos sobre a carpintería de Ribeira. Como poden axudar en Euskadi xa iniciativas neste sentido, como poden axudar a que este patrimonio inmaterial da humanidade non morra, a que fasquiar sexa o día de mañá un verbo antropolóxico, dunha actividade non resistente. Tes 2 minutos. Empezaría dicindo que sinto a Carpintería de Ribeira como un proxecto de país, a recuperación da mesma. Xa desde fai tempo ten unha vía de agua enorme. Ou facemos algo por remedialo ou acabará os seus días máis pronto que tarde. Ou al menos tal e como a conocemos. De todas formas, cando me dis que debemos facer, pois hai varios puntos importantísimos. Hai un regulamento de construcción naval madeira que seguimos e un apoio que foi redactado con unha oficina técnica de referencia nosa e financiado por a Consellería de Industria e seguimos sin ter un apoio, o apoio necesario que consideraríamos satisfactorio por parte da Marina Mercante. Se conseguíramos ese apoio de Marina Mercante hacia o regulamento, poderíamos conseguir unha marca ou sello de calidade das embarcacións galegas e que se visualizaran como un produto de excelente prestacións e moderno, non como algo anclado no pasado. Como empezou a campaña, Marisol? Bueno, pois non empezou moi ben, empezamos o jueves pasado, pero bueno, non tiñamos marea
e non hai moito marisco nin temos precio. A que prezos chegou? Hai que establecer varias categorías, pero a ver, prezos medios. Sí, vamos a ver, o primeiro día, pois sí, cotizouse a 22 o berberecho de primeira, en estes momentos está a 13 euros. Polo demais, completache desocupo do berberecho? Sí, o completamos, pero bueno, é un berberecho pequeno. E a ameixa moi escasa? Sí, a meixa hai moi pouca, donde estamos traballando agora hai moi pouca. Nos queda o que é a zona de pedras, que é a que depositamos para as navidades, non? Que guardamos con moito mimo para que nas navidades poder sacar o máximo posible da meixa. Claro, é que as riadas e as mareas vermellas condicionan moitísimo a campaña do berberecho, non? Sí, bueno, o que nos condicionou este ano, por exemplo, pues foi o que é as toxinas, non? A nós e a todas as rías, non? O prezo depende das conserveiras, non? Tamén, ou non? Sí, vamos a ver, nós en estes momentos o que vendemos é para conservera. Se non era inviable, pois unha muller que trouxera 25 kilos de berberecho. Dixeronme que na Misela berberecho, na Costa do Freixo máis ameixa, é así? Sí, así é. O mellor berberecho que temos é o que é abaixo de todo na Misela. En 15 minutos podes acabar o cupo? Oi, por Dios, en estes momentos nos fan falta 4 horas, que é o que estamos traballando. A pregunta era decididamente provocativa. A verdade é que sí, moi provocativa. A Ojalá Misela é de mellor calidade, non? En todo caso. Sí, bueno, aí é donde... Pero non vos valen os fornos nin a mexilloeira. No, vamos a ver, aí traballase un mes, 2 meses e logo se garda xa para o ano que ven, porque é donde se capturan o berberecho de primeira, non? A mellor calidade que temos. Gravaches o corazón distorsionado da tua filla cando estaba no teu ventre, non? É así. Sí. Unha peza que se chama Vía Láctea. Pero non idealizas a maternidade, non? Non, a verdade é que especialmente se te queres dedicar a unha profesión precaria como é o audiovisual e pretender atopar a túa voz e vivir deso, ademais, pois compaxinalo hoxe en día coa maternidade, pois é complicado. Facer cine e aprender a amar, tamén dixeches. Eu penso que como me dicía Encarna Otero nunha vez falando con ela, que se ama aquelo que se coñece, e como que coñezo o cinema é a miña ferramenta, a miña escritura, pois sinto que é unha maneira de amar e de ir coñecendo cousas que vas amando, non? Só existe unha verdade, só se atopa na poesía que subyace no real. O nosto da verdade, lembrado que lle decía Poncio Pilatos a Cristo, non? Cristo decíalle a verdade, e Poncio Pilatos dixo, pero que é a verdade? A verdade subyace no real? Pero que die, se existe unha verdade, esta se atopa no real. É o que vos comentaba antes, non? De o documental, entender o documental como entende este festival, como esa posibilidade poética que ten o real, non unha visión, vamos a dicir, máis informativa ou máis televisiva, que ao final é unha perversión da realidade, senón a través do subxetivo, moitas veces esa verdade tamén é moi certa, porque os seres humanos contemplamos o mundo de maneira subxetiva. 3,5 millóns de anos pasaron entre o día no que apareceu a primeira forma de vida primitiva no mar e esta mañá na que estamos a poucos metros do mar, aferrados á vida e á radio como percebe as pedras. Con esa frase empeza o libro, non exactamente, empeza o libro que me recomendaras aquel día. Estamos no plano final. Non sei se queres facer un traveling... No, a ver, quero dicir... Plano, secuencia, que queres facer? Como despides? Me gustaría facer un collage, máis ben, non? Entón, empezaría por decir que me encanta a carpintería de Ribeira, que tuve a suerte de gravar nos asteleiros Catoira co maestro Ramón, e me parece increíble o que fan eles, e que para pechar un pouco o que ele estaba falando, eu creo que a carpintería de Ribeira agora mismo é o futuro, tendo en conta que a madeira é sostible. Quero dicir, cualquier madeira que recuperemos do mar sirve para cualquier cousa, sirve para facer muebles, sirve para cualquier cousa. Temos árboles, temos piñeiros, temos carballos, o sea, por que non facemos barcos de madeira en vez de facer fibra que despois non temos maneira de reciclar?
Isto para min é fundamental. Por outro lado, eu comecei fai moitos anos, fai máis de 20 anos, subíndome aos barcos con unha Betacán SP ao lomo e indo cas mariscadoras en aquela época, non? Entón, para min, ver o traballo que fan as mariscadoras, as redeiras, o que nos conta Xisela no seu documental, para min é fundamental. Eu necesito respirar e vivir do mar. O sea, en terra dentro me sinto afogado, necesito vir ao mar de vez en cuando, non? E en cuanto a Xisela, ver este tipo de novas miradas que fan os meus colegas documentalistas... Eso é interesantísimo, o documental de Enar, etcétera, etcétera. Esta semana vin tanto cine que creo que pararei estes días. Bueno, virei algún aquí no festival, pero sobre todo cine francés, non sei por que doume por ali. Unha película de Juliette Binoche do ano Catapum, en fin. Alcalde, turno de peche. Como anfitrión, evidentemente, como organizador do festival, non falamos das eleccións municipais, que non é o problema deste espazo, é que faltan aínda moitos meses. Eu sei por onde vou, pero en todo caso imos a pechar o programa falando precisamente do festival. Bueno, pois eu para pechar o que quero é convidar a todos os que nos poidan estar ouvindo e os que nos están vendo a participar e a vir este fin de semana longo, son 5 días, sí, aproveitando a ponte, a Outes, a disfrutar desta mostra de cinema documental, a coñecer Outes, a disfrutar tamén da súa gastronomía, da súa paisaxe, se o tempo non o permite. En definitiva, bueno, pois a vir aquí ao noso concello. Moi ben, e volveremos. Ti faz doblete, eu teño doblete, non? Ti tes doblete porque non o dixen, pero evidentemente outra dos atractivos é que a xente veña a ver pois ese pase especial, esa pantalla especial sobre a Marea Negra, na que vai estar Xusto López Carril. Que estou farto de falar do Prestige e que non é un tema que tampouco... Pero, en fin, aquí estaremos. Quero pechar cuns versos das Torres do Ar de Antón Avilés de Taramancos, que vai dirixidos a esa impronta dese patrimonio no corazón do mar de Galicia. Na outra banda do mar construen os navíos. O martelar dos calafates resoa na mañá. E non saben que están a construir a torre de cristal da miña infancia. Non saben que cada peza, cada caverna magistral é unha peza do meu ser. Non saben que no interior da quilla está a médula mesma da miña espina dorsal. Non saben que no jalipote ao quecer está o perfume máxico da vida. Non saben que cando remate ergan a vela e a enxarxia trémole vaporosa no ar, será o meu corazón que ensinta o vento, será o meu corazón. Imos dedicar este poema a toda esta comarca, imos dedicar este programa ao teu irmán. Gracias, Xusto. Que desaparecía despois dunha longa e penosa enfermidade. Todos os programas teñen un recordatorio e teñen unha lembranza e eu creo que hoxe, aínda que sexa por segunda vez, é un momento realmente adecuado. Para el vai o programa. Moi ben, amigas e amigos, señoras e señores, teñen algunha pregunta? Distinguido público. Si facemos este programa con público é tamén para que participen. Xa sei que levamos moito tempo falando, pero que en todo caso, se estamos aquí tamén é por vostedes. Eu teño unha pregunta para Marisol. Marisol, ti que ao longo de todos estes anos viches a evolución que tuvo o marisqueo e a vida na ría. Sei que é unha pregunta un pouco... Ti como ves o futuro no marisqueo nos próximos 10, 20 anos? Procuremos ser breves se podemos. Bueno, eu non o vexo moi ben, A ver, aquí teríase que involucrar moita xente. O que é moi importante para nós en estes momentos pois son poñer máis depuradoras que funcionen, non? E en estes momentos temos un problema moi grave que son as minas de San Fins.
Hai unha, por certo, hai unha pancarta. Sí, hai unha pancarta aí no que é na porta. Referíndose a eso precisamente. Continúe, por favor. Estamos moi temerosos con ese problema e moi angustiados. Alguna pregunta máis de tipo privado non, que aí seguimos o manual da BBC. Alguna pregunta máis? Teñen interese por saber os horarios das películas? Eso non, non lle podemos contarnos. Teñen aí un maravilloso programa que xa o poden ver. Outro día contei en Madrid esta anécdota, non? Invitaron a un debate sobre pesca a medios de comunicación a Federación Nacional de Cofradías. Un mes de outubro como este, por estes días, nos anos 80, cando a pesca galega viviu os momentos gloriosos, morreron 30 mariñeiros neste mes. Creo que foi no 87 ou no 89. Naufragou os Tonechos, un barco de Malpica. Morreron os 9 membros dunha familia. Eu fun ao funeral porque coñecía a un deles. E un familiar del tiroume da chaqueta e díxome unha frase que nunca olvidarei. Só vos acordades de vos, de nós, os xornalistas, cando morremos. Esa frase quedou en min como unha especie de memoria suspendida e a partir de aí empecé a facer programas de radio dedicados ao mar. Si estou aquí é por esa frase. Si fago programas de mar e de radio é por esa frase que continúa abaneando na miña memoria e na conciencia suspendida. Ás veces deixamos a conciencia na nevera, no frigorífico. Así pasou, por exemplo, con grandes naufraxos. Pero eu estou aquí por esa frase. O mar é algo máis que as mortes dos mariñeiros. O mar é vida, o mar é loita, o mar é cinema. E por eso estamos hoxe aquí. Acabou o sermón. Si o son chegou a vostedes en debidas condicións foi gracias a Alberto López, que xa creo que por terceiro ano está aquí, como a min. Estamos, creo, aínda emitindo pola páxina, pola plataforma da Compañía de Radio e Televisión Galicia, polas aplicacións móviles. Gracias pola súa escoita. Non está chovendo, quixo chover, pero o tempo respetounos. Temos aquí unha imaxe maravillosa do Freixo, o fondo a ponte, no lado esquerdo os asteleiros, no lado dereito os barcos, os restaurantes, é dicir, estamos no centro do mar, estamos, como dixen hai 2 anos, na Galicia profunda, esa que non acaban de interpretar, esa que non son capaces de entender, porque se souberan que estamos no centro do mar, probablemente pensarían de outra maneira. De aquí chegamos a Cuba, a Estados Unidos, a Namibia, a Terranova, a Bos Aires, desde o centro do mar. Despedimos o programa desde o centro do mar. Gracias, Marisol. Moitas gracias a vos. Xa é a segunda entrevista que che fago, non? Sí, sí. Como din os japoneses, a clave é a terceira. Pois sí, de feito é que cando che vin a tocar e dixen este home si me fixo unha entrevista a mí, si me acordaba. Pois para afianzar as relacións o número 3 é clave. Perfecto. Unha relación, segundo os japoneses, que non teña un terceiro encontro está morta. Teñano en conta que vale probablemente para moitos niveis da vida. De feito, hai haikus, non, dedicados precisamente a eso. Que teñas unha boa campaña. Amigo Collezo, temos pendente unha grabación en Rianxo. Pois sí. Xa faremos. Invitados estades. Temos tempo de falalo, e ademais Rianxo sempre é unha maravilla. Quixera decir que o ano pasado tivemos a oportunidade de expoñer aquí na mostra do ano pasado un documental sobre o que pensaban, non sobre o que nós pensábamos de nós, sino o que pensábamos distintos persoaxes dos sectores sobre o que é a Capitania de Ribeira. Aproveito para dar as gracias ao alcalde e a Marcos. E a ti, non? Chao, Marcos. Non se me ocurre a medio despedida. A mí tampouco, meu. Xa nos vamos a ver dentro de uns días. Sí, logo temos outros actos, pero eso non o podemos desvelar ainda porque son fora de aquí e serán no ámbito privado. Manual BBC, non? Exactamente. Eso de momento non se conta. Alcalde. Moitas gracias, Justo. Bo festival e boas festas. Cando veñan. Moitas gracias. Cando veñan. Moi ben, pois temos que ir pechando. Xisela. Sí.
Non era un castigo por chegar tarde. Nin pon apellidarme Franco, non? É un apelido que lembra sempre sucesos, en fin, deixámoslo así. Non. Xisela, moitas gracias. Bos días por estar contigo. Chegaches ben co navegador? Fenomenal. Sin problema ningún, non? Moi ben, moitas gracias. Poñemos a sintonía, sí, imos despedindo entón coa sintonía do Mar de Ardora. Estamos sendo máis coloquiais que nunca. Marchou a luz, E que pasou? Alguén blasfemou, alguén se puso nervioso? Que non? Esperamos pacientemente, ante un gran temporal, o primeiro que ten que manter a calma é o patrón, lei de mar. Se o patrón se pon nervioso, acabase mal. Gracias a todos, bos días, saúdos dende o Centro Náutico do Freixo. A ver se o digo ben que estou a canso. Boa semana, saúde e mar.